Portos de Galicia e o sector portuario de Rianxo afondaron na remodelación e ampliación das prazas de amarre para a frota profesional. Os usuarios do Porto de Rianxo levan tempo reclamando un cambio nas prazas de amarre, sobre todo a parte da frota profesional. Recentemente, o presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, mantivo unha xuntanza de traballo cos representantes da confraría rianxeira, Bateiros e Concello. Reunión na que todas as partes acordaron que as prazas de amarre do Pantalán sexan ocupadas pola frota que opera na localidade. O proxecto que nos presentou para o tema da reordenación da dársena, de cara á terceira, si nos beneficia, porque vimos pa diante da lonja, polo que dixeron os bateiros tamén estaban contentos ca situación que barajou. O náutico xa tuvo antes unha reunión con eles, eu preguntei incluso de si tiñan cabida para as embarcacións que ahora mismo están nos espigóns, si van a poder darlle cabida no náutico na zona que tiñan. Dixeron que sí, que era unha zona suficiente para dar cabida a esas embarcacións, e esperemos que quede ben. Con este proxecto presentado por Portos de Galicia quedaría solucionada a problemática vencellada á falta de espazo para os barcos da pesca. En principio, sí, para a terceira, sobre todo, sí, para a cuarta, para a sétima, a zona que deixan libre, que para o tema de sétima lista, é unha zona espegada a unha escollera, din que é suficiente para crear plazas, incluso para as embarcacións que están a día de hoxe amarradas na escollera. No seu día, nós xa falamos co presidente do Náutico, para facer unha cuota acorde a eles, aos jubilados que estean polo mar, dixeronnos que sí, que intentarían facer unha cuota acorde a eles, ao que cobran. En ese aspecto, a verdade que se portaron ben nos do Náutico. A proposta final contempla prazas de amarre para os 300 usuarios actuais desta instalación en Rianxo, recolocando as embarcacións nas prazas máis axeitadas para as súas características. A reubicación da frota permitirá a eliminación dos amarres ao peirao.